Hoxe é domingo de Piñata, vai un diña así bastante xeitoso para pasear e vou ir a Paredes. Paredes é unha aldea da parroquia de Lucí que está pegada á miña aldea, que se chama Cachóns. Entre Paredes e Cachóns pasa o río Tella, que é un deses ríos pequenos que nunca verás nas enciclopedias nin nos libros de texto. Sen embargo, para min o río Tella é, dito así, o río da miña vida, non? A nosa herbeira ocupa un espacio limitado por unha parte polo propio río e pola outra por unha presa de auga que tiña por obxecto alimentar un muiño. Esta é unha zona de bastantes muiños, despois veremos un. Ese certo carácter insular, non? Pode darlle rasgos poéticos, os que se queira, pero o que obligaba era a traballar a finca en condicións máis ou menos penosas, porque ata o momento en que meu pai construiu unha pontella, eu sei que tamén lle axudei un pouco, pero bueno, a obra foi del, para sacar a herba de ali, e daquela herba non era como a hoxe un estorbo, senón que era unha necesidade para manter a economía, había que poñer unha táboa por encima da presa, que levaba bastante auga, e carrexar a herba ao lombo en feixes ou cunha forquita ou nunha cesta, e pasar por encima desa táboa pois en días de humidade, de frío e de choiva, non? Ao outro lado da presa quedaba o carro, no seu momento o carro de vacas que estaban ali esperando a que se completara o traballo. Cando veño aquí, veñenme bastantes cousas á memoria. Unha, o cabreo co que viña eu normalmente os sábados pola tarde, que era o día que se viña aquí, que era o día que estábamos todos na casa. O cabreo que tiña porque me vía arrancado da televisión e da película da primeira, e había que vir aquí, pues eso, carrexar erva e ter man das vacas e todas esas historias. Por outra parte, tamén era un pequeno motivo de diversión, porque ao longo da presa meu irmán e máis eu pues, facíamos as nosas competicións de barquitos que construíamos nós con unhas follas, e tamén en ocasións cando lle cadraba collíamos algunha anguía, daquela eran moi comuns, porque estou falando dun tempo en que os ríos aínda tiñan vida, non como a hoxe que lamentablemente, polo menos este e algúns máis desta zona realmente carrexan moi pouquiñas troitas de pé. Estamos vendo o muiño, isto xa estaba fora da nosa finca. Realmente é increíble como, a pesar do abandono que se ven abocados estes monumentos ou estas construcións, se resisten a caer dunha vez, non? Hai varios anos que se ven falando desde as institucións ou desde xente máis ou menos próxima a elas de arranxar os muiños como elementos importantes do noso patrimonio. Ti podes xulgar como está este, en que condicións está, como resiste heroicamente a pesar do abandono máis absoluto.